Boa tarde a todas e a todos. Bem-vindos mais uma vez. Continuando a maratona aqui de intensos debates, né? A gente vai seguindo com mais um. A mesa de hoje se chama O Brasil e a América Latina, desafios e oportunidades de troca e crescimento. Então, a gente traz aqui hoje duas empresas que investem no mercado latino-americano. E eu vou ler a sinopse da mesa para vocês, né, lembrarem o que a gente vai fazer aqui hoje. O painel vai expor duas empresas internacionais com atuação na América Latina. Sob a ótica da grande experiência que a Alta Fonte Network, maior agregadora de música em português e espanhol do mundo, adquiriu no mercado, serão expostos números do mercado digital brasileiro em comparação com o mercado latino-americano em geral, e investigadas algumas grandes oportunidades de exportação e importação da música brasileira e latina para o crescimento conjunto do mercado nesses países. Quem vai falar dessa parte é o Nando, CEO da Alta Fonte, da Espanha, e a Adele, que está aqui à minha esquerda, da D-Music Marketing, que é sediada em Miami, vai acrescentar sua experiência de trabalho com a promoção de artistas não latinos em terras sul-americanos. Entre esses artistas, a LX, do Canadá. Bom, então, acho que a gente tem duas experiências de empresas que investem no mercado latino-americano, uma mais com fonogramas mesmo, e aí a distribuição física e digital, e a outra mais na área de marketing. Então, são duas áreas do mercado, novo mercado musical, que são super importantes para a gente entender a cadeia produtiva, né? A distribuição digital e o marketing artístico. Então, a gente vai começar, eu vou passar a palavra para o Nando, que tem uma apresentação, e, em seguida, depois eu passo a palavra para a Adele. Tá ok? Valeu, gente. Vamos lá. Muito obrigado. Boa tarde. Eu sou Nando Luases e sou nascido em Galicia, que é um lugar que temos um idioma que se chama o galego. O galego é muito parecido ao portugués, entón vou a falar hoxe aquí en portuñol. Agardo que comprendades o meu intento por falar portugués, que non sei se o vou a conseguir, mas a lingua é moito parecida. Eu comecei hai moitos anos, hai máis de 30 anos, era músico, tocaba a guitarra, tocaba no conservatorio e tamén tocaba nun grupo punk de música que gostaba moito da música. Entón, tiña un profesor en Galicia, no meu instituto, que viu a vivir aquí a Río de Janeiro. Entón, el comezou a enviarme música de Río de Janeiro, de Brasil, como artistas como Titás, como Ultrasa Rigor, ou Os Inocentes. Entón, eu comecei a escoitar aquela música hai 30 anos, e quedei tan namorado que comecei a facer unha cousa un pouco loca, que foi empezar a vender música brasileira na España. Aqueles discos eu os traía a España e vendía eses discos ali aos meus amigos porque lle gustaba moito. Eso foi o meu comezo na industria da música, e 30 anos despois estou aquí falando de música brasileira outra vez. O mundo é moi curioso, non? As cousas que pasan, non? Eu son o director e fundador de Alta Fonte. Alta Fonte é unha compañía que fai servizos de música. Facemos, por un lado, distribución digital, tamén distribución física en algúns países, na España, Portugal ou en México. Facemos tamén xestão de dereitos conexos, os neighboring rights. Facemos xestión de dereitos editorais e tamén marketing digital nas plataformas e en diferentes mercados do mundo enfocados ao produto que temos, non? Temos oficinas, escritorios en 10 países do mundo. Temos un coñecemento profundo, como podedes ver, do mercado latinoamericano, que é onde nos enfocamos. Bueno, a idea da charla hoxe é pensar, no, que cal é o camiño, no? Supoño que todos vos preguntades cal é o camiño, onde queremos ir, no? Como podemos topar espacios para meter a nosa música no mercado latino, non? É o que vamos a falar, non? Por un lado, o análisis que facemos é que a nosa lingua, a lingua en español, sería a segunda lingua máis falada do mundo, dende persoas nativas, non? Donde nacín.
pois a miña nai falaba en español. Hai máis xente que fala en español que xente que fala en inglés, por exemplo, como lengua nativa. Evidentemente hai máis xente que fala inglés no mundo porque é o idioma do mundo, pero como lengua nativa, digamos que o segundo idioma. O portugués, como podedes ver aquí, é o sexto idioma, e temos entón un mercado obxectivo de, bueno, o número aquí sempre é conflictivo, canta xente realmente hai, non sabemos se 500 millóns, se 200 millóns, sempre como un pouco difícil de saberlo exactamente. Pero vamos, entre os dous mercados, entre o mercado portugués e o mercado español, teríamos un público obxectivo de 700 millóns de personas, 800 millóns de personas, e nós temos unha cultura moito parecida. A cultura portuguesa e a cultura española é cultura moi parecida. O sea, temos moita similitude, moita afinidade, moito máis que co chinés, por exemplo, que creo que están pouco alesados de nosa cultura, o hindú, ou incluso o inglés a veces pode ter unha cultura moi diferenciada a nosa e moi diferenciada das necesidades que temos e como chegar a eses mercados. A veces en Brasil a xente está un pouco alonsada dese mercado latino, ten unha vista hacia os mercados máis anglos, pero eu creo que hai que telo en conta ese mercado porque é moita xente a que se pode chegar e son veciños, o sea que é fácil acceder a eles, non? Aquí temos tamén unha visión de como é o mercado total da música, e podemos observar como ao longo do tempo a parte digital vai crecendo continuamente, que a parte de color azul, a parte física vai descendendo continuamente, e aquí para nós é unha gran oportunidade. Temos unha oportunidade de chegar a novos mercados, e antes era moito máis difícil, porque chegar con discos físicamente era moito máis difícil. Hoxe en día, toda esta curva donde o digital colle máis forza para nós é algo beneficioso. Que está pasando tamén? Que este ano, son datos hasta o ano 2015, son datos da IFPI, da Federación da Industria Fonográfica do Mundo. Este ano seguramente será aínda máis acentuado, todavía máis parte digital e máis reducción da parte física. Para nós, aínda que os románticos do vinil, como eu, digan, Dios mío, acábase, pero eu creo que, por outro lado, para nós é beneficioso a hora de chegar a outros mercados e de ir por outros países, non? Tamén en canto ao crecemento regional do mercado da música, podemos ver aquí como o mercado latino é o que máis crece no mundo. Estamos falando dun crecemento de casi un 12% frente a outros mercados que crecen a ritmos inferiores, non? Por que ocorre isto? Sobre todo ocorre porque temos unha proxección digital moito maior que a que tiñamos antes. Ahora podemos, pagando moi pouquiño, chegamos a ter un volumen moito maior. Entón, o mercado latinoamericano, que era un mercado pequeno, deprimido pola baixada do físico, ahora co digital ten un momento de máis esplendor, e, polo tanto, isto é bon para nós, penso eu. Comprendedes como falo? Sí. Moito ben, obrigado. Tamén vemos, en canto ao mercado latino, que representa cada país. Evidentemente, aquí hai estos son datos de IFPI, despois vamos a ver outros datos que non coinciden exactamente, pero o 40% do mercado digital, do mercado total da música en Latinoamérica pertenece a Brasil. Que quere decir iso? Que Brasil é un gran mercado. En un solo país concentra o 40% total do mercado. O resto do 60% ou 70%, depende como queramos ver, pertenece a moitos países. Hai que ir casi país por país buscando o lugar onde temos o noso cliente. Pero por eso moitas veces grandes artistas brasileiros dicen, bueno, eu xa teño un mercado moi grande e non me apetece moito sair fora porque o meu mercado é enorme. Isto é unha realidade que ocorre, non? Aquí temos tamén, podemos ver a parte de que non beso, a parte do que corresponde a cada tipo de mercado, a cada tipo de ingreso que ten o mercado brasileiro, pois temos o 25% sería o mercado físico, xa ten un pouco volumen comparado co total, o 35%, non beso ben, 38% é o mercado digital e o 25% serían os 37% os neighboring rights.
Todo isto reflexa que o mercado camiña hacia unha xestión de dereitos, é unha evidencia, non a un mercado físico, sino unha xestión de dereitos, e unha xestión de dereitos que este é unha observación do mercado brasileiro concretamente, mas é así en todo o mundo. Ali podemos ver tamén pois o que significa en total do mercado. É o 10º mercado mundial, Brasil. Está moi ben. É o 6º mercado en neighboring rights, en performance rights. Bueno, un gran mercado dentro do mundo, non está nada mal, non? Nós tamén temos que pensar que todos os que estamos aquí, a maioría, somos independentes, non somos multinacionais, non dependemos das mellors, somos completamente independentes. Que quere decir eso? Que vivimos nun entorno que a multinacional domina o mercado. 3 empresas dominan o mercado en casi todo o mundo. Nós non pertenecemos a ese lado, pertenecemos ao lado dos independentes. Aquí os independentes representan, é un pouco confusa o dato, o dato ven de WIN, que é a Asociación de Selos Independentes do Mundo. O 37% do mercado global pertenece a independentes. É un dato interesante, o sea, é un dato que nos permite topar parceiros no mundo, topar xente como a nós en outras partes do mundo, xente como a nós que quere levar os seus artistas a outros países ou publicar os seus álbumes a outros países, pois tamén hai xente que quere vir a Brasil, co cal hai un mercado grande e independente co que podemos facer negocios. Eso penso que é interesante, non? Tamén vemos que o mercado aquí vemos que o 37% dos ingresos provén de fora do país. Que quere dicir iso? Que un selo independente, o 37% dos seus ingresos procede de outros países, non do seu país de orixen. Que estamos vendo aquí? Que é super interesante, super necesario pensar na globalización, pensar na internacionalización dos nosos contidos e dos nosos produtos, porque é unha evidencia, unha media. Isto estamos falando dunha media. Para uns é dunha maneira, para outros é de outro, pero é a media mundial. En Brasil isto é un pouco diferente porque é un mercado moi grande, moi propio, e ao mellor é un 10% solo que chega de fora, non? Bueno, a hora de sair fora, ¿no? Que é o que queremos, ¿no? Supoño que todos estamos aquí porque queremos ir fora cos nosos artistas e queremos camiñar polo mundo, ¿no? Bueno, primeiro é a creatividade, ¿no? Que aportamos? Que aporta o noso artista? Que cancións ten interesantes? Temos público no mundo? Isto é a primeira pregunta antes de nada, porque claro, ir fora, se non tes un bo artista, pois tampouco ten moito sentido, ¿no? Entonces hai unha primeira autoevaluación, ¿no? Hai que estar atento a coñecerse un mismo, ¿no? Tamén, a hora de ir fora, temos outro parámetro interesante, que temos moitos datos, coñecemos moitas cousas. Isto, despois, Adel nos vai a falar desta parte que é moi interesante, ¿no? Aquí podemos ver que temos ingresos digitais, que temos datos de que países recibimos eses ingresos, temos datos exactos, sabemos de que país, quen consumiu que, donde, co cal é unha información superinteresante a hora de decir a que país vou a ir. Por que vou a ir a un país? Pois xa os datos de consumo digital xa nos dan esa información. Tamén temos datos interesantes das redes sociais. Temos followers, podemos saber onde temos unha audiencia, en que país, en que lugar. Resulta que hai unha cidade en México que é super fan do noso artista, nos podemos sabelo. Bueno, vamos a México, porque hai unha audiencia, eu estou vendo aquí, dende o meu escritorio, non necesito a ninguén para saber iso. A tecnoloxía é algo importante, non? E tamén temos acceso ao AirPlay. Hai webs e servicios, Adel nos falará diso despois, que nos dá información onde está sonando a nosa música. Co cal, con estes parámetros, teríamos bastante enfocado onde temos a nosa audiencia e o noso público. Vemos como a música ten unha gran importancia no mundo das redes sociales. Aquí temos, no 2005, o top 10 de Twitter e 7 artistas son de música. O sea, curiosamente, os 10 top, 7 son de música. E con moitos millóns. Que quere decir isto? Que podemos ver aquí? Pois que temos seguidores. A nosa música ten forza nas redes sociales. É interesante. Isto pasa, bueno, este é o top, pero se vamos para baixo, pois pasa o mismo. Hai artistas con moitísimos seguidores nas redes sociales. Tamén, a hora de salir fora, hai que ter en conta
a frustración que nos pode provocar iso, ¿no? Porque de repente algúns artistas me dicen, oye, quero que alguén me faga unha inversión para ir a non sei onde. Eu digo, mira, ninguén te vai a facer unha inversión, ti tes que ser capaz de ti moverte co teu entorno, coas túas posibilidades, ter autorresponsabilidade e facer ese camiño. Porque está na túa man decidir eso. Ti tes moita información e sabes que podes facer e sabes que investimentos tes que podes facer ou non. É moi difícil topar socios que vayan a investir en algo nun mundo globalizado como este, non? Aquí podemos ver tamén en Brasil o que pasa, o mundo independente é un dos mercados que hai máis mundo independente, o sea que aquí hai moita xente independente en Brasil, máis que en outros países. Isto que quere decir? Que nós, os que estamos aquí, todos os independentes, temos máis diñeiro, máis forza, temos máis entorno independente co que poder facer investimentos fora do noso país. Isto é un dato moi interesante que en un país no que non hai tanto parte independente, pois vai a ser máis difícil. As multinacionais teñen outras problemáticas que creo que non son as nosas, e sería outro tema a tratar, non? Cando falamos de digital, a parte independente sube, porque temos moita máis información, o sea, tenemos moita máis capacidade de ir a outros mercados e de crecer. Non estamos limitados co físico, coa distribución, sino que temos unha capacidade enorme de crecer. E aquí podemos ver xa o top de mercado a nivel latinoamericano. Brasil, como podedes ver, é o primeiro mercado de Latinoamérica, de maior a menor. Temos físico, digital, temos dereitos conexos, temos as SINCs e o total de mercado. E o que representa no mercado. Brasil aquí sería un 30% de todo o mercado latinoamericano. Despois teríamos, Iberia, perdón, estou falando sempre de o que nos une na lingua, ¿no? Que Iberia, que sería España e Portugal, que é o noso idioma común, ¿no? Podemos ver que España é o segundo mercado, México é o terceiro mercado, Argentina é o cuarto, Colombia, Chile. Que quere dicer isto? Que aquí xa temos un primeiro lugar para enfocar a nosa inversión. A onde vamos a ir? A que lugares podemos ir? Pois temos aquí veciños nosos, que son países veciños, cos que podemos entablar relacións de intercambio e de ir a tocar, de ir a vender, de ir a facer cousas, porque temos un mercado valioso perto de nós, non? Esa, para rematar, temos a parte que ten que ver con un novo paradigma, que estamos nun novo espacio, nun novo lugar completamente diferente ao que estábamos aí 5 anos, sin ir máis longe, non? Por un lado, temos a transparencia, que é algo moi necesario, o sea, todo o que ocurre hoxe é información, non sabemos o que está pasando, temos datos de todo, co cal a transparencia é clave nas relacións que establecemos cos artistas, con outros promotores, con outros parceiros, é clave. Temos tamén a parte da tecnoloxía, vivimos nun mundo tecnolóxico, podemos usalo, podemos vivir al lado de compartir todo iso con moita audiencia. Temos unha parte de marketing global, dende o noso escritorio podemos facer inversións en calquer país e controlar as nosas audiencias. Temos unha prescripción editorial, que quere decir isto, hai un mar de millóns de produtos e nós temos que ser capaces con nosa inversión, sendo profesionales, pero sí distinguir para o público que artistas son ou non son interesantes, porque hai moitísimos, hai millóns de artistas. Entonces, cal é o artista que a min vou a escoitar? E por que o vou a escoitar? Seguramente porque vai haber unha inversión detrás, unha inversión de tempo e de talento, moitas veces, de un profesional, non? E por último, temos as audiencias que nos permiten acceder a elas directamente. Establecemos un diálogo directo coas nosas audiencias. Eso é algo que antes non era posible, agora sí é posible, non? Esa, para rematar, pois simplemente decir que o mundo é global e temos que ir a traballar no mundo. Moitas gracias. Obrigado.